Cando falamos de ter fillos, existe un mito moi estendido que asegura que o amor maternal nace dun instinto que aparece como por arte de maxia en todas as mulleres. Con todo, a idea de que o amor por ser nai nace dun instinto natural, irracional e inevitable semella non ser tan real como nolo contaron. De feito, o concepto de instinto maternal non é tan antigo como parece. Xorde na cultura occidental no século XVIII e colle forza entre finais do XIX e comezos do XX cun obxectivo moi concreto: garantir que as mulleres considerasen a maternidade como algo innegable e crear unha relación indisoluble entre nais e crianzas, dando a entender que todo o que xira en torno a ter fillos é algo que aparece de xeito natural nelas. Pero, que é realmente o instinto maternal? É unha construción sociocultural onde, digamos, se sitúa a muller con unha serie de valores que ten que ver moito con a negación, os cuidados, o amor, a entrega, e que é algo que ven dado por o feito de ser muller. Claro, o mito é, como construción, que é algo que ven moi arraigado na cultura, que procede de distintas fontes. Pensemos, por exemplo, no cristianismo coa imaxe da Virxe María e todo o que supón de dedicación, de generosidade, de amor. No? Pensemos tamén o que foi a propia construción a través tamén da ciencia do século XIX. Pensemos tamén nos relatos fílmicos, na novela. O que se va traballando é esa conexión entre nai e maternidade. Ten un claro interés patriarcal e é que as mulleres se dediquen a cuidar. Recientemente, sobre todo gracias ao feminismo, se pon en entredito este tema da muller cuyo destino é a maternidade, é dicir, entran novas figuras, novas composicións familiares e tamén hai todo un replanteamento do que é a paternidade. Recordemos que tradicionalmente, nos roles tradicionais, a muller ocupaba o ámbito do privado, do doméstico e o home do público. E, polo tanto, dentro desa nova reconfiguración, as mulleres comezan a traballar fora de casa e os homes tamén, digamos, se apropian tamén do campo dos cuidados. En ese sentido, bueno, obviamente, ter un fillo ou unha filla tamén é cousa de un pai. É dicir, se desbotamos a idea do instinto maternal, abrimos espazo a outras formas de entender o feito de ser nai, como pode ser a través da adopción. Deixamos que a maternidade sexa unha escolla e non un mandato, e entendemos que os coidados non son só cosa de mulleres. Tamén podemos mirar con máis comprensión a quen decide non ser nai ou a quen ten dificultades para evitar este rol. O problema do instinto maternal é eso, que finalmente deixa fora a moitas mulleres que non entran dentro dese canon, que non les apetece ser nais. Hai que darse conta de que o que sitúa este mito é unha gran presión sobre as mulleres, de tal maneira que, cando un fala coas aboas, realmente sí que no seu esquema estaba ese destino, casarse, ter fillos, etc. É dicir, unha muller que non facía isto estaba como incompleta. O cambio vemos claramente nas adolescentes que, cando lles preguntas por o que queren ser de maior, a diferencia das súas aboas, o plan é estudiar. Aí, sí, para mí, sería como o exemplo moi claro de como, cando modificas condicións socioculturais, tamén se modifican os instintos. Para mí, como sociólogo, pues, el 99% é construcción. O interesante é que pode ser ou non ser nai, non ten por que ser o teu destino de vida, por lo tanto, desmontamos esta falacia, e ao mesmo tempo situamos os homes nesa óptica. Entón falaríamos de que é algo que depende un pouco das circunstancias socioculturais de cada persoa. Cando deixamos de ver a maternidade como un instinto inevitable, empezamos a entendela como unha experiencia complexa, diversa e humana. Porque nin se nace sabendo criar, nin o amor ben programado de serie. O coidado, a crianza e o vínculo, todo iso tamén se aprende.